tocou os lobos, non, que me desfaga o coche, cando que me tocou os lobos, que me quedas cacar. Por que foi o mesmo tío? Claro, joder. Pero non deu parte, nin... Hijo, non vai dar parte, neta, tío. Bueno, vou subir, Eu subir. Marcho. Non te tires aí, no, home, que es moi noviño, pero porque te vas matar. Marcho, tío. Pero ti sempre estás igual, Desta vai. Xa teño billete de avión. E de volta, supoño, non? A Londres, tío. Sen volta. Pero que ten de malo vivir aquí? Comes ben, tes curro, follas a mazo... Sí, señor. A vida dunha vaca. Pois ti a Londón vas ir a servir hamburguesas, chaval. Hamburguesas de vaca. No, este vai servir hamburguesas de Buckingham. Simpáticos, sabes? Como se nota que non estudiáchedes? Eu aquí a fogo, tíos. É que estamos enterrados en vida, joder. Parecemos uns deses mortos do Panteón. Ah, ves. Por eso estaba pola mañá escribindo o seu nome na placa dos mártires. Non me jodas. Estaba ali escribindo. Ah, claro, el é un mártir, claro. Pobriño. Pobre mártir da liberdade. Volverá a decir con eso, xa. Témolo aquí en 3. Sí. Pode que acabe volvendo, sí. O importante é marchar. Hostia, tíos. E se fostemos a miña despedida en Londres? Eu non me librarei de vos, tíos. E ti, Sonia, vai te deixar ir a Londres? Que pasa? Se lle direi algo, non? Sí, hombre, si ti non sabes onde te metiche, rapaz. Pero sí que sabe onde a meteu. Home, anda todo o día co barreno, non vais a ver. Un respetiño, Tamén é un esclavo dos ingleses e outro das mulleres, non sei que será peor, Home, pois dos a escoller case prefiro emigrar e non casar, tío. Bueno, tío, xa vale, non? Nin que fora un rollo tan raro, joder. Levo un mogollón de anos con esta tía, xa tiña pensado casar con ela. E ter fillos tamén. Ui, papá, acabou a festa. O que, o? A festa. Acabou a festa, che vou dicir a ti cando empeza a festa. Rei. Que rule. Ibas a enseñar a teu pai a facer fillos, ou... Dicir a ti o que é festa. Mira que fai tempo que vimos aquí. Demasiado tempo, tío.
Que fará 10 anos? Fai máis, ó. Subíamos cas bicicletas. Hostia, é certo, coas bicis, tío. Joder, macho, cando éramos deportistas, tíos sanos, que non? Hostia, ás veces subimos con tías, David, te acordas? Davidciño. Pero que carallo pasa? Que ti solucionas todo cas mulleres ou que? Vaya, home, se ten España. Veña, marchamos, tíos. Que pasa? A mí tamén me gustan as Pilla de mulleres, aí. Davidciño. Veña, xa está. Venga aquí, rapaz. De puta madre, voluntario. Vai tomar polo cu, Ten pánico. Opa. Veña, David. Cala a boca, hostias. A ver, ti. A ver, Xu, venga. Margarita. Margarita. En lugar de ir pa Londres, pero podes tomar polo cu. David, tío. Parte de aí, hostia. Pero, cabrón, joder. Eu deixo cativo, joder. Hostia, coneno, tío. Rapaciño. Ai. Que faz? Eu alzo a miña voz e poño o micro non utilizo armas falsas que me dean o control, porque eu non obrigo, só expoño e digo a miña teoría sobre o día a día, sen apoloxía. Terrorista, nacional, socialista ou fascista, queremos máis seguridade, un pouco máis de liberdade, para que as novas xeracións teñan a oportunidade de vivir, sentir, sorrir,